Ducias de mozos e mozas, xunto a delegados e delegadas da CIGA, participaron este mércores nas concentracións convocadas pola Secretaría da Muller e Mocidade para denunciar a sangría demográfica que está a sufrir o noso país e que afecta especialmente os máis novos e novas, e para demandar políticas de emprego efectivas que poñan freo ás elevadísimas taxas de paro que sufre a mocidade de Galiza. Coas protestas, a CIGA quere denunciar os elevados índices de desemprego que se rexistran entre os mozos e mozas galegas e, sobre todo, os alarmantes datos de emigración da mocidade. Uns datos que criticou a secretaria de Muller e Mocidade da CIGA, Margarida Corral, son continuamente invisibilizados pola administración, mentres desde o goberno do PP se busca trasladar á cidadanía unha imaxe bucólica a respecto do drama que supón para un país avellentado como Galiza a masiva emigración da mocidade. Esta emigración responde á falta de oportunidades laborais e de futuro en Galiza, unha cuestión que nada ten que ver con esa imaxe. De feito, as cifras son tan escandalosas que, segundo os datos recollidos no informe elaborado polo Gabinete de Economía da CIGA, ao longo de 2012, máis de 25.000 mozos e mozas de entre 20 e 34 anos abandonaron Galiza, 2.122 ao mes, e perto de 70 cada día.